Conta a historia, pero non unha historia calquera, unha superhistoria. Nun bosque, un día de choiva, Un grupo de rapaces, ou mellor dito, de profesores, que se chamaban Miguel, Pepita, Emilio e Dani, que foron de excursión, pero como non querían marchar, quedaron no bosque. entón fíxose de noite e encontraron un lobo e 2 zombies famentos. Entón, o grupo de profesores asustados comezaron a correr hasta que chegaron a un pobo que non coñecían. Ali todo estaba ao revés. Por exemplo, que comían a pel do plátano en vez do plátano, andaban ao revés. E de novo asustaronse tanto que marcharon correndo cheos de medo. Entón comezaron a nadar ata chegar a un lago. Ao final do lago había unha cascada e caeron. E ao final da cascada viu un tiburón. E o profe Dani gritou: Rosalía! Ao final deronse conta que todo era un soño. O profe Dani despertou e dixéronlle todos que lle pasara. E todos comenzaron a reírse. Ja, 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 ja. En colorín colorado este soño está rematado. Ola, chamo-me Erika, teño 11 anos e vivo no hospital. Ola, chámome Daniel, teño 10 anos e vivo en Salgueiro. Ola, chamo-me Jenny, teño 10 anos e vivo no hospital. Hola, chamo Mainá, teño 5 anos e